¿Te gusta el retrovisor? ¿Quieres ser uno de los personajes? Contáctame, puedes hacerlo de la manera que prefieras, a tu elección, que puede ser el regalo perfecto. Escríbeme y lo creamos juntos. Tú eliges la manera. Que tal? Estamos nunha nova cita de Desde el Retrovisor. Que a chegada do inverno e a chegada tamén do Nadal podemos facelo de outro xeito, pero decidimos achegarnos ata o rural galego e o facemos da man de María José Aldea. Estamos en San Facundo e con ela ao borde da chimenea imos a facer este encontro. Que ben se está aquí no rural, non? Moi ben. Eu non me cabe dúda, sempre o pensei, sempre o pensarei, que penso que o pensarei toda a miña vida. É o mellor sitio para vivir, para estar, para ser. Vívese ben, non? Sin dúbida. Para mí, sí. A moita xente é un pouco incomprensible porque ve o bonito do rural, o paisaxe, cousas así, pero quitado dai moi pouco máis. Sin embargo, para min é calidade de vida. Calidade de vida de tranquilidade, espacio, produtos, xente. Para min non hai nada mellor. Eu creo que sí me adaptaría a vivir nunha cidade. Creo que sí, porque unha persoa ten unha capacidade de adaptación que non o pode imaginar moitas veces. Me adaptaría, sí, pero sempre botaría de menos. Eu nací nesta casa, que é unha das poucas na miña xeración, xa quedamos poucas persoas así, non? Nací nesta casa, vivín toda a miña vida nesta casa. Espero que siga sendo así sempre. Non botas de menos tampouco, pois, obviamente, sair por aí porque é algo que fas. Efectivamente, tamén non sería... O sea, encántame vivir aquí, pero tampouco sería tan bonito se nunca salira de aquí. Claro. Entonces xa non podría tamén comparar a forma de vivir de aquí de outros lados. O sea, tamén tens que coñecer un pouco outras formas de vivir para saber como se vive de outra maneira. E gústame, mínimo unha vez a semana, necesito ese momento de desconexión, de salir, de ver outras cousas e tal. Pero sempre volvo e sempre con ilusión e con alegría para aquí. Moito, porque moita xente di que te aburres no rural, non? Unha persoa, se non lle gusta, ve moitas limitacións. Para min é ao revés, ten infinidade de posibilidades. E que infinidade? Durante o día ou durante o espacio que te queiras poñer, non ten límites, non chego ao momento ao final do día e disto, joi, cantas cousas fixen, pero cantas me quedan por faer. Ten infinidade de posibilidades. Como así non faz nada, tamén o pasas ben. Simplemente mirando... Eu toda a miña vida que levo aquí, todos os meus anos, e sin embargo vexo cousas que digo, como non poden ver antes isto que pasei por aquí 1000 veces? E sempre vexo algo distinto, sempre me sorprende a natureza, porque todos os días é distinta, non é o mismo o que miras hoxe do que ves mañá, é distinto. Vai cambiando, é o seu ciclo tamén, é normal. Entonces, sí, o sea, é o meu punto de vista, non? E despois estás entretida porque tes as persoas que coidas, claro, tes os teus animales, tes a tua horta, o xardín, 50.000 cousas, e sempre hai cousas que facer. De feito, ti, bueno, tes tamén a sorte no enclave, non? Onde vives, o sea, o que todo o entorno diante da casa. Sí, para min é fundamental, porque de vivir no rural hai tamén moitas formas de vivir no rural. A min gustame vivir tamén con espacio, non? Un espacio que podas estar a gusto, que podas ter intimidade, porque mesmo no rural podes ter intimidade ou non, en certo modo, se estás moi apiñado, se non tens un espacio. A min sempre me gustou ter espacio. Xa a miña nai decía, unha casa debe estar
relativamente sola, para ter a túa intimidade, xuntaste coa xente cando queres, pero no momento que queres estar soa, pois estar sola, aí coas túas cousas. Entonces, alrededor da casa, pois sabes, hai moito espacio, moita naturaleza, moitas plantas, sobre todo plantas que me relaxan muchísimo, muchísimo, muchísimo. Pois as pedras que temos tamén por aquí atrás, porque hai unhas cuantas, non? Hai centos, penso. É outra cousa que me... Eu todo relacionado coa natureza, xa sabes ben, que me gusta, que me encanta, que me apasiona. E as pedras de sempre, a primeira que me regalou foi a miña nai. Cando eu era moi pequena, veume un día cun cuarzo e díxome: nena, mira que pedra máis bonita. Creo que foi o inicio da miña imaginación polas pedras e todo eso. Entonces, eu que sei, todos temos capacidades, pero eu tiña capacidade de velas, vexo as pedras, vexo a beleza das pedras en todas partes. Entonces, nun momento da miña vida que eu, necesitaba máis que nunca desconectar, pois era unha vía de escape. Iba e encontraba aquelas pedras máis ou menos onde me parecía, e nese momento o mundo deixaba de existir, cando eu buscaba. Entonces, sí, teño moitas e sei, con centos delas que teño, sei perfectamente onde veu cada pedra. É así. Que dirías que che transmite, María, as pedras? As pedras é un ser que non é vivo, claro, non é vivo. No sentido ese de animal vegetal, non? O conocido, non, digamos. Pero, sin embargo, ten algo que ao mellor non xo sei explicar. Pero para min ten algo, porque eu de vez en cando collo, admiro e tal, e digo, e que non hai dúas iguales, que parecen, pero non hai dúas iguales, non hai dúas... Teñen algo, é que casi me transmiten enerxía, casi me transmiten a vida que parece que non teñen, si me transmiten a min. Non sei. Meu punto de vista. Falabas tamén da terra, aparte do entorno de plantas e demais que tes, pois na campina, aquí cerquiña, aquí ao lado, mellor dito, pero que para ti tamén pois a natureza, o campo. O campo é que vivir no rural sin pensar no campo como un todo, como o teu entorno, o teu eso, non tería sentido, non? Para min o campo é o básico do rural, non? É o básico. O campo, en canto podes cultivar, podes ter de todo, que a min encántame as miñas hortas e todas as historias, porque no seu tempo, no tempo que recolles, pois é precioso porque recolles, pero no tempo que estás sementando xa estás pensando no que poñer, no que eso, é unha forma totalmente de relax para min. O sea, é moito traballo a veces sí, cando fai 30 e moitos grados, a veces costa un pouquiño, non? Pero é un relax, porque a naturaleza ten un ciclo, e se o sabes levar, pois acábate relaxando, aunque sea con traballo, relaxa, a min muchísimo, moitísimo. Vas pouco a pouco naquele ciclo que plantas, pois plantas, no outro, ao mellor unha cousa estás plantando, pero outra xa che está producindo, porque, aunque sea no inverno, que parece que non hai nada, si hai produtos de inverno que, efectivamente, son propios deste tempo. Entonces, todas as épocas son distintas, e a natureza enseñache moito, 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 moito. Cada día, eu os anos que teño, cada día me enseña máis. A veces, ao mellor non hai o tempo suficiente para contemplala, para vela, para analizar un pouco, pero cando tes ese tempo, eses momentos e eso, enseña moito, moito. Para min é unha escola do mellor que hai. Antes dicía, sí, que bonito é, pero non é só bonito, é? Agora doume conta da escola tan grande, ou a universidade incluso, que é a natureza. Se aprende observando, mirando a terra, tendo tempo con ela, ou como aprende realmente, pois, como tratala? Sí, eu creo que tamén con un pouco de sensibilidade a veces, porque a veces tes días que ao mellor non tes efectivamente esa sensibilidade de tú fixarte e observar, pero canto máis observas, máis te sorprende. Unhas veces pa ben, outras veces pa mal, incluso, non? Porque a natureza tamén se revela, moitas veces. Eu noto que antes,
por exemplo, cando eu era nena ou cando eso, tiñas un ciclo de sementar, de todo. Agora noto que pouco a pouco hai que adiantar as sementes e todo eso, porque o clima non é o mesmo. Estou observando velo perfectamente, que non é a mesma historia. Tes que observar e ver, porque claro, antes ao mellor sementabas de acordo co que tú aprenderas, co que che transmitiran, coa tradición, pero hoxe, sí, eso telo en conta, pero tes que adaptarte e ver que efectivamente non é o mesmo. Non é o mesmo porque cambiou. E a naturaleza, claro, revelas, adaptas ou como ela queira. Tes que vivir con ela, non contra ela. Adaptarte a ela porque ela é a que manda ao fin e ao cabo. Cando te decides ou cando empezas a sementar a primeira vez ou que sementas a primeira vez? Mira, agora dáme un pouco a risa porque recordo, porque cando somos nenos pois xogamos con X xoguetes ou tal, pero eu recordo que fai moito tempo que non me veu este recordo á cabeza. Cando eu era pequena, pois limpaba así a terra ou a area ou o que fora, e collía folliñas e tal, e decía, isto é a semente de patacas, estos son os pementos, isto é... E faía unha cousa mínima, eu que sei, tería 6 anos ou 7, eu era moi pequena, acordame agora. E xa eu plantaba as miñas historias, normal, ao cabo de 5 minutos estaban secas, claro, pero para min era a miña horta. E fixo moitas veces, incluso cando estaba sola, porque a veces os nenos tes compañía, tes eso, pero outra vez estás solo, non? Entón, daquelas xoguetes, moi poucos, moi eso. Entón, a imaginación desarrollala sí ou sí, porque tela que desarrollar de alguna maneira. Entón, un dos meus xogos era o sementar cousas, e plantar, máis que plantabas así con uns pauciños e con toda a historia, moi ben posto, non? E despois, non hai un momento, non? Vas vivindo no rural porque las circunstancias ou pola elección, polo que sexa. Ou as dúas cousas á vez, non? En principio, las circunstancias. E despois chega un momento que si o elixes, non? Porque eleccións sempre hai, non? Toda a vida podes tomar a elección que queiras, non? Poden ser circunstancias que queiras, pero en última instancia sempre elixe un. E si o elixín porque si o quixen eu así. Entonces, unha vez que estás aquí, pois benche dado o sementar porque che gusta, porque é algo que che aporta moitas cousas, non só que collas unhos pementos ou unhas cebolas ou o que sea, non, pero aportache tranquilidade, aportache relax, aportache, o que sei, é un hobby, ao fin e ao cabo, o sea, é un traballo, pero hai traballos que non por ser traballos non son hobbies. É como unha axuda familiar, non? Un aporta a economía familiar, non? Porque, oye, esta é unha das cousas boas que che aporta o rural, non? Que é unha axuda máis, que tú tes as túas verduras, as túas legumes, os teus animales, os teus oviños, cousas así, non? E os teus porcos, e toda a historia. Agora ven a matanza do porco. Entonces, sí, apórtache algo máis. Non vives deso, pero sí che aporta. Decías, María, que unha vez tocou decidir. Sempre toca decidir nesta vida. Tamén, se non, malo. Que sempre nos toque decidir, por favor. E que o fagamos, importante tamén, de verdad. Que supón para ti? Ou supón algún cambio ou non? Ou decides, pois, gustosamente quedarte aquí? Non foi o que é unha decisión difícil, ou sea, unha decisión, porque hai decisións na vida, que todos temos decisións que nos supoñen moitas noites de insomnio, moitas vaguas a veces e moitas cousas para tomar unha decisión. Neste caso foi case unha decisión fácil, porque claro, chega un momento que dis, quedome aquí, vivo aquí, voume para outro lado, onde hai un traballo, onde hai outras posibilidades distintas, ou todo eso, entonces é fácil, non? Tú pos nunha balanza, non? É así de fácil, tan tal como eso. Pos unha balanza, un traballo, ao mellor máis ingresos económicos, cousas, compras máis fáciles, máis eso, vale, polo nunha balanza. E pos na outra a tranquilidade, a familia que tes aquí,
o que che aporta, bueno, cousas máis ben inmateriales, sentimentos e todo iso. Entonces, pesa tanto esta que a decisión ben fácil. Somos distintos, quero dicir, a miña decisión para min é boa porque para min, individualmente, pero cada persona é a súa decisión. É dicir, nadie pode decir, esa decisión é boa e esa decisión é mala. Terá que ser boa ou mala para el mismo. Entonces, unha persona que é urbanita total, que eso, pois nunca o entendería. Pero a mí non me parece mal, non? O sea, é lógico, porque cada persoa é ela e as súas circunstancias. Vivir no rural tampouco é moi comprendido para moitas persoas, non? Non é moi comprendido porque ven as carencias que teñen eles como persoas de cidade. Entón, non o ven da forma que o vemos ao mellor os que vivemos aquí. Entón, non lle é fácil velo, non? Pero unha persona que se involucra, que ve que todo eso, eu conozo xente que veu de fora e todo eso, algunhas persoas que conozo, levoulle un certo proceso, pero non lle foi tan difícil. Eu creo que, para min, claro, seguramente para outras persoas non é así, é máis fácil vir do urbano ao rural que do rural ao urbano. Porque normalmente o que ven ao rural ten a ventaxa que xa ven un pouco convencido. E a maioría da xente que vai do rural ao urbano non vai tan convencida. Vai por circunstancias máis que convencemento propio. Porque o rural, moitas veces, digamos, o peor no caso, pois sí, con xente maior que pois é máis complicado ese poder movernos. Aquí en Galicia pásanos moito, pois agora, pois ao mellor, que se autobuses ou pois trenes, bueno, mobilidade pública, digamos, non? No voso caso, máis doado a hora de movervos, pero como ves ti? Porque realmente ti estás, pois, no día a día. Houve unha época que había aquí autobuses, pois, moitísimos, mañá, tarde, mediodía, todas as horas, non? E a xente iba, pero tamén había moita xente, tamén hai que entender, había moita xente. Entonces, claro, a medida que no rural foi desaparecendo a xente, foron deixando de funcionar o transporte público. Entonces é así, o sea, é unha circunstancia que vai unida a outra. Eu, por exemplo, quitei o carné aos 40 anos, porque chegou un momento que dixen, caramba, ou quito o carné ou me aíslo. Entonces, non me quedou outra, non me gustaba conducir, pero dixen, pois sí ou sí, non? Non hai outra, o sea, no rural necesitas un medio de transporte, porque senón, si te aíslas. Entonces, eso sí é necesario. Pero, bueno, é algo que sabes que é así, non? Pero, bueno, hai aldeas que xa é máis complicado desplazarse e tal. Aquí é moi fácil, estamos ben situados, chegas aí nun momento a un sitio a outro, ese é o menos problema que vexo eu hoxe en día. As persoas maiores, a min veume dado porque me veu dado. Eu vivía coa miña nai, e a miña nai, pouco a pouco, pois foi enfermando. E colleu a enfermedad, pois, para min, a máis cruel, que é o Alzheimer. Para min é unha enfermedad cruel, porque é cruel para o que o pasa, para o que o padece e para o que está ao lado tamén. A min foron 14 anos duros, a verdade que sí. Porque son moitas fases que tens que pasar, moitas. O que che vale hoxe, dentro dunhos meses, o que aprendiches xa non che vale, porque xa pasa outra fase de enfermedade, xa non che vale. Entonces tens que, cada pouco tempo, pois ir adaptándote, porque quen te tens que adaptar ao fin e ao cabo eres tú. Entón tens que ir adaptando, tens que ir vendo como vai evolucionando, pero claro, unha das persoas que máis queres no mundo empeza a non razonar, a querer irse, a moitas cousas que as persoas que pasan por isto saben que é así, non vou a dicir nada que non sepa moita xente. Pero bueno, é difícil, porque son moitos anos que si foron anos sin salir da casa prácticamente. Moitos anos, que foi no tempo que dixen eu usalo para diante ou non usalo, non, porque non quería coller unha depresión, porque non quería, porque é fácil, eu era a única cuidadora,
A única, con outras cousas encima, que non é dicir que eran exclusivas só cuidala a ela. Entón foi difícil, sí, difícil. Pero bueno, volvería a fer moitas veces. Porque para min, é o que falamos antes da balanza, tamén me compensou, valía moito máis o eu saber que ela estaba ben, ou que eu a podía axudar, ou que nun momento dado, aunque non me recoñecera, pois si me sorría, ou si me daba un beso de vez en cando, ou todo eso me compensaba moito máis cos meus traballos, valía moito máis. E bueno, foron anos duros, Pero bueno, salín. Ela acabouse, pero tuvo unha vida larga, moi longa, e recordo como... Ahora xa olvidei moito máis os traballos co que me aportou. Que se me aportou moitas cousas, como psicológicamente mereceu unha pena. Doume paz, aprendín moito, porque aprendes moito, reflexionas moito, e ou te fundes ou sales fortalecida. Entón, no meu caso, eu creo que si salín, en certo modo, fortalecida. Naquel tempo, dixen eu, pois, teño que me distraer en algo. Foi o tempo das pedras, que aquelas 2 horas ao día iba así por aí polos montes, así, buscando pedriñas e buscando tal. Foi a época da pintura, que nos coñecemos. Foron épocas así de... Todas as cousas que me gustaron intentar faelas, e axudaronme moito. A xente que este pasando pois un proceso, é importante buscar unha axuda, que entendo que non é nada fácil. Sí, porque hai moita xente que se encerra en si mesma, non? Eu conozco algunha xente que incluso non se permite... Vamos a ver, eu, tamén tuve un certo momento algún dúbida, non? Dicía, a mellor eu estaba sorrindo ou pasando ben con unha persoa ou con un familiar ou con eso, e dicía, como podo eu estar tan alegre se a miña nai está tan mal? En algún momento sentíme culpable, en algún momento, pero claro, eso non é así. Eu para cuidar ben a miña nai ou a calquera persoa, teño que estar eu ben. E con estar eu mal, eu non lle iba a axudar a ela. A vida non funciona así. Entonces, eu intentaba estar o mellor posible. Que me doía, claro que me doía, cando había mal. Pero non podía, en eso eu xa non podía fer nada. Entonces, eu estar o mellor posible. Eu ter a miñas válvulas de escape, adaptarme, pero dentro do mellor posible. Si, eu coñezo xente que si se cerra moito. Pero despois paga un precio moi alto. E o problema é cando pagamos un precio moi alto polo que faemos. Entonces, xa non está ben. Eu penso que non o paguei tan alto. Ao contrario, ao mellor valeume en moitas cousas da vida para ser como son. Non sería o como son se non tuvera todo isto. O sea, vexo, ao fin e ao cabo, como algo que tiña que ser así. Que lle poderías dicir, María, a alguén que nos este vendo, que te este vendo, e que este pasando por un proceso similar? Que lle dirías? Que diría? En principio hai que aceptalo. Xa basase neso. Non te podes rebelar contra algo que non ten volta atrás. Non podes fer outra cousa. O sea, podes te rebelar contra algo que tú podes cambiar. Contra algo que non podes cambiar non te podes rebelar. Tes que aceptalo. En principio é a aceptación. Iso xa é fundamental. E despois tes que ir adaptando e tampouco botar todo encima das túas espaldas. Se unha persona ten a alguén, eu non tiña moito, pero bueno, en algún momento si podes ter, que non se crea que se ela non cuida, os demais non van a cuidar como ela. Non é así. Eu podo cuidar ben, pero outra persona tamén pode fer distinto, pero tamén ben. Entón, se unha persona ten a alguén, que moitas veces parecelle que non, pero si o ten, hai xente que si bota mau, pois que si bote, e que sempre teña un momento, unhas horas, ou que sea para si mesmo. E aquilo que lle guste que o faga. A min valeume moito
as miñas plantas, a miña horta, as miñas pedras, a miña pintura, libros, o que sea, o que lle guste de verdad. Unha persona no momento deso sin hobbies e sin válvulas de escape casi está perdida, porque vai indo hacia un puzo difícil de salir, porque pode ser unha depresión ou algo parecido. Sabedes que mellor, dende a experiencia e ela, a ten, gracias a Dios, superada, aínda que sigue, pois como a todos, no seu proceso de vida. E agora ten un proceso co retrovisor. Sabe que lle toca e por esta cara que ten, creo que non vai saber, verdad? Cando te miras no retrovisor, que ves? Difícil, illa, Non sei, vexo unha persoa en proceso. Nun proceso como todos. Pero bueno, véxome tranquila, véxome a gusto, e véxome con forzas que a veces, en algún momento da miña vida, faltáronme, e hoxe tamén tampouco estou nunha situación, sabes, nunha situación fácil, e, sin embargo, teño forzas para seguir. Forzas, que nun momento dado pensei que non tuvera tantas. E sí, teño forzas, e algo que pensei que nunca tuvera, nunca pensei que tuvera, que é paciencia. Que cando tiña a miña nai enferma, iba ao médico tal e dicíame ao médico, ten moita paciencia, e dicíalle, non me pode recetar unha pouca, porque xa se me está acabando, non? E, sin embargo, despois de todos os problemas, de toda unha vida, de cousas e eso, e cousas boas tamén, non só problemas, estou na desarrollando, que nunca pensei na miña vida, é algo que está me sorprendendo, por eso te comento. Está me sorprendendo de mí mesma. Algo que, o sea, é iso, que me estou sorprendendo. E esa sorpresa en sí non é por o retrovisor, non, é, claro, por ela mesma. Ao final, a vida é un proceso, non? Cos seus altos, cos seus baixos, o camiño, non? Da igual que sea Santiago, que sea por San Facundo, que sea por Pontevedra, da igual por onde sea. Da igual si cantamos, da igual si non cantamos. Non imos cantar. Hoxe non imos cantar. No. No, xa cantamos antes, a verdade que sí. Pero hoxe, non. Cantamos moitas veces. Nós tamén temos as nosas experiencias, claro, como tedes pois vos, como temos todos, e seguimos os procesos. María, non sei se queres aportar algo máis? Non teño moito que aportar, non? Aí? Non teño moito que aportar, xa. Ou sí. Bastante aportado para quen, teño que dicir, quen pensaba que nada tiña que dicir, e é un placer, claro, que aceptaras ser parte deste retrovisor, que nos aportaras pois ese grande, tan importante tamén con esas persoas, non? Que seguramente tamén necesiten ese apoio, pois se están pasando, da igual se teñen Alzheimer, persoas queridas con Alzheimer ou con calquera outra enfermedad, pero ao final hai que facerlle frente, non? O día a día. A todo. Tan importante. Pois María, moitísimas gracias por ser parte do retrovisor. Moitas gracias. Gracias. E a vos, gracias. Chao. Vayan a pensar que vive sola, de ermitaña, cos seus animales e a natureza. No. Estar no rural pois nos mete alá, no, que tampouco estaría mal, Bueno, non sempre. A sonada desde el retrovisor.